Martín Ferreiro Álvarez tivo unha vida relativamente corta, pero moi intensa. No ano 36, pois, abríronse os infernos, non? E o irmán Antonio o disfraza cunha camisa azul para fuxir. Di que foi a única vez que lle viron a Martín caerlle as vaguas, non? Cando lle estaban poñendo aquela camisa azul para fuxir. Parece ser que nos primeiros intres agóchase na ponte do Pasaxe, naquela zoa, e despois se agocha en Quireza, na súa casa natal. De Quireza vai para Portugal, en Portugal casi seguro que un barco pesqueiro cruza a Francia. En Francia está en un campo de refugiados e despois preséntase voluntario, como, fixeron moitos, a construción, ao reforzo da liña Maginot, non? E, cando estaba en esa situación é cando o deteñen en Estrasburgo. Entón, o deteñen, o envían ao campo de concentración de Mauthausen, ao mes de estar no campo de Mauthausen, o envían a Gusen. En xaneiro do ano 41 o envían a Gusen, que, era coñecida como a canteira da morte do inferno, non? Aí milagrosamente aguanta con vida 11 meses. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.